Esta mañá, a primeira hora, ás 9 da mañá, escenificábase unha protesta, era pola, xa saben vostedes, posta en marcha de ese tema da gratuidade dos libros, ou ese proxecto de gratuidade dos libros que non convence as AMPAs. Neste caso, na Estrada, era a AMPA de Figueroa que se achegaba ata o seu colexio para protestar. Despois achegábase unha das súas representantes ata aquí, ata os estudios de Estrada Televisión, para contarnos a valoración desa protesta. A concentración estaba prevista para as 12, ao final foi ás 9 da mañán, e vai porque pola gratuidade dos libros de texto, ningún paso atrás. Bueno, si houve pais que estuveron ali apoiando a APA, bastantes, o sea que houve cantidad de pais ali apoiándonos. E que é exactamente o que solicitades? Pois que se poñan os libros de texto gratuitos, non decir son para uns sí e para outros non. Total, que se poñan pois desde primeiro a sexto.